Vámonos de viaxe, María, vamos sí, a través cos con toda Galicia, ¿Queres es coñecer Galicia, ¿no? Sí, porque non, seguro que hai moitos lugares que ainda me falta por coñecer, por moito que a coñeza, sempre hai algo que onde sí. nunca estivemos e seguro que que merece a ver. E son? sobre quiso... todo porque mira, este Adolfo Enríquez, que é o fotógrafo, acaba de sacar este libriño 150 lugares para coñecer Galicia e sobre todo porque moitas veces eh, a túa visión non é a mí. Non. E entón a a ti che desapercibido algo que e, en cambio chamo chamou atención e uh -huh. cando ves aquí dis, ah, pois acerto, te razón uh -huh. que isto é. Bueno, pois pues, eh, o que fixo precisamente Adolfo Enríquez é facer unha selección deses milleiros de fotografías que sacou ao longo de moitos anos. E, a máis, pareceme unha cousa moi interesante, porque, por exemplo, abrimos unha así ocho, aquí cerquiñas saiu Ponte Maceira. Ponte Maceira. Trae a longitude, a latitude, trae un código QR para descargar e facer unha visita, e, aparte, trae as fotografías. E, se si aínda iso non che chega, e, danos a posibilidade, a través trae aquí un, un enderezo de web, por si alguén di, ah, pois resulta que esta foto pareceme maravillosa, gustaría metela e podes claro, non vas a o libro. e podes encargala unha copia da fotografía tamén a través da página que web ah, pois parece me moi un interesante porque sobre todo xa te digo eh, o de, sabes, o no código, código QR, QR pon, visítame uh -huh. para facer descargar e facer unha pequeniña visita. aí Bueno, eh, eh moi bo... despois tamén parece moi original que o libro non, non abrimos o formato, o formato sí. do libro sexa xa horizontal e non vertical. Bueno, porque é máis fácil de ver o mellor así cada, cada Entonces, lugar, fotografías as fotografías pequenas, pequenas, pequenas grande, a, a, grande, mm -hmm. desta de Galicia tan maravillosa. E así podías poñer a paisada, senón non outro sitio andas sempre movendo. Movendo e ¿no? non podes ver ver toda a luxitud da, do, do lugar lugar que el, que el destaca e eh, que, que o veo sí, a través... Que o mellor hai cousas que... Pois pues mira, a aldea da Seara, mellor a nos non nos chama atención, pero o vela aquí sí, no ou non nos chamou, estivemos, ali e non nos chamou atención. Sí. E, de, e de repente vemosla nesta foto e dix, ah, ou sí, sí que estivemos sí, e o miramos desde outro ángulo sí, e non desde eso, ángulo eso. Que, que uh -huh. o ángulo que, que, o, mirou el. Bueno, pois pues xa saben, vámonos por Galicia, por cento, 150 lugares diferentes eh, da man de Adolfo, Adolfo Enríquez, Adolfo Enríquez un fotógrafo, eh, eu xa coñecía fotos dele, <laughs> podo decir que é moi bon fotógrafo, con moi boa llada.